Ola, que tal? Benvidos. Con 4 analistas analizaremos a actualidade política de Santiago, de Galicia e de España. Acompáñanme nesta mesa Cristina Ares, Xoán Bascuas, que tal? Hola, que Os tal? dous son profesores da Universidade de Santiago, e tamén Pepe Castro, que tal, Pepe? Hola, moi ben. Xornalista, e Xosé Hola. Ramón Rei Couselo. Que tal, Xosé Ramón? Que tal? Moi ben. Xosé Ramón é licenciado en Ciencias Económicas. Ben, pois vamos a comezar por Santiago, polo máis próximo, como acostumamos a facer, e estes días, onte concretamente, o concelleiro de Espacios Cidadáns, Jorge Duarte, comparecía ante a xuíza acusado ou para declarar por un suposto caso de prevaricación administrativa, por trato a favor de algúns establecementos da noite compostelana. É dos que se considera xenéricamente como un caso de corrupción. Pode ser corruptela ou menor, pero é o primeiro, ademais, que comparece un membro das Mareas, do Concello de Santiago e do Conxunto das Mareas. El, ao saír, pois, primeiro xa non dimitiu, dixo que non dimitía, porque así o establecen as normas do seu partido, e que, porque non se había levado nada persoalmente, e tamén, non deixou claro se tuvese que acudir a xuicio, pois tamén iba a presentar a súa dimisión, cousa que si as normas éticas de Compostela Aberta pois si así o prevén. Eu queríades preguntar primeiro unha valoración sobre todo este asunto, unha valoración rápida. O primeiro caso, pois, desta corporación e tamén de Marea, e despois podemos falar do asunto das posibles ou non dimisións. Xoán, tú como ves este asunto? Bueno, eu, evidentemente, en este caso vexo certa falta luz sobre o asunto, porque é certo que o Concello en cuestión deu explicacións, pero non sei até que punto son satisfactorios. Se a súa actuación na que lle pedía aos técnicos que revisara os informes ao respecto das actuacións sobre os distintos locais de Santiago eran motivados como consecuencia de que había un exceso de celo e que había unha finalidade por parte da entidade que os facía para recaudar, pois, en boa lógica, para dar seguridade xurídica sobre isto, habría que paralizar o procedimento, denunciar o contrato coa entidade que estaba a efectuar ese tipo de servizo e, ao mesmo tempo, crear unha nova ordenanza e comezar de novo. O que a mí me chama poderosamente a atención é que isto sexa un sí e outros non. Porque, ademais, era como consecuencia de que el pedía que, ante a dúbida que a él lle xurdía ese respecto, ben porque lla comunicaban ou ben porque el coñecía o lugar, actúa desta maneira. O cal tamén, é un agravio comparativo para aqueles locais que non tiveran ben acceso a este concelleiro ou ben que non puaran quen de poder transmitir a súa indefensión. En calquera caso, para min ten graves sospeitas de que non se procedeu correctamente. Ahora ben, eu tamén creo que ten que haber un percorrido xudicial neste sentido, e o que sí digo é que políticamente, isto no plano xudicial, pero políticamente, para min, cando ti ubicas a barreira da moral e da ética política con un listón tan elevado, tes que ser consecuente con el. Tes que ser consecuente con el. A cuestión é onde ubicas ti ese listón, pero se o teu listón é alto, tes que ser consecuente, porque entón vas perder algo que fuches capaz de forxar durante 2 anos, que é credibilidade. E se a perdes, unha forza política da natureza de Compostela Aberta ou en Marea, pois perdes moito bagaxe, perdes o teu principal capital. Xosé Ramón. Primeiro, eu creo que o que non se cuestiona neste caso é o procedimento estrictamente administrativo por parte dos técnicos e das técnicas do Concello. Hai locais denunciados, locais os que se abre un expediente e todo un trámite de carácter administrativo que non está baixo sospeita por ninguén. E iso é unha boa noticia, porque implícase desde o minuto 1 necesariamente que, desde o punto de vista da garantía e do respeto escrupuloso, a aplicación das ordenanzas e das leis, etc., pois non hai debate. O que sí parece que xenera, contradición, neste caso o concelleiro, que é o que ten que adoptar a responsabilidade, de iniciar ese trámite ou esa sanción de carácter administrativa contra aqueles locales expedientados, e que parece que non, sobre o que hai sospeitas,
non sabemos se efectivamente o criterio do concelleiro respecto de si algúns expedientes administrativos deberían ser revisados ou deberían ser paralizados e outros non, unha cuestión, eu creo que de gravidade, non? Gravidade desde o punto de vista político seguro, desde o punto de vista administrativo tamén, desde o punto de vista político, en tanto en cuanto efectivamente unha acción, ¿no?, desta natureza está tipificada como delito de prevaricación. Isto é así, isto non é algo que nos engadamos, sino que isto é algo que aparece recollido formalmente e, por tanto, obxectivamente, eso é do que estamos falando, e sobre todo cando hai antecedentes tamén na cidade e de gobernos municipais anteriores, e concretamente unha xunta de goberno que foi procesada e que foi condenada por un delito similar, si non estrictamente, podemos facer unha comparación entre un e outro, pero é certo que o feito era prácticamente unha naturaleza idéntica, non? O respecto á dimisión do concelleiro, bueno, aí eu creo que... Deixámoslo para despois, se che parece. Facemos unha segunda ronda, primeiro analizamos un pouco o caso e, bueno, o que dá a sensación é que interfería bastante co traballo dos funcionarios, non? Estaba interferindo el bastante, non, Cristina? Sí, cando menos eso é o que parece, non? Quizáis, tamén comentábamos antes, tiñamos oportunidade entre nos, que é algo habitual en persoas que non teñen moita experiencia na administración pública, que sempre tenden a sospeitar en maior medida da profesionalidade dos traballadores públicos que teñen no seu departamento. Bueno, ao mellor simplemente cuestión de tempo e a facerse a esa contorna. Sin entrar a valorar a gravidade do feito, si quería dicir que repercusión económica ten, porque o Concello, a Facenda local, deixa de ingresar unhas cantidades en concepto das sancións que se establecían a eses establecementos, co cal non se levaría os cartos para a súa casa, pero si se deixaron de ingresar e, por tanto, hai un perxuízo económico para todos os cidadáns do Concello. E políticamente entendo que sí é un asunto grave para o goberno municipal, precisamente como comentaba Xoán, porque a corrupción, a regeneración democrática era un dos temas estrela na súa estrategia de campaña e un dos compromisos aos que chegaron coa cidadanía. Co cal, pois, quizáis unha cuestión que non sexa tan grave como a outra, si lle obrigue non só a este concelleiro, sino ao propio alcalde a tomar medidas para tratar de manter ese compromiso cos cidadáns en materia de regeneración democrática. Sí, decía, e quería tamén comentar, que decía antes José Ramón que unha comisión de goberno fora condenada, pero despois tamén fora absolta en segunda instancia. Bueno, digo, para que quede claro, non? Que por un caso sí, de prevaricación tamén era, de outro ámbito, pero Pepe, tú como ves o asunto este? Pois a verdade é que pouco me queda que engadir. Para min, vamos a ver, hai 3 ou 4 cousas. É un asunto turbio, moi turbio, que é necesario que se esclareza. Debe ser tan turbio que estuvo declarando 3 horas nos xulgados daqui de Santiago, non? O que quere decir que os datos que tiñan os xuíces, a fiscal ou fiscal, debían ser importantes. Entonces, por ben de todos, é importante que se esclareza, por ben de Compostela Aberta, por ben do señor Duarte, que é o primeiro implicado, e por ben da ciudadanía, para saber realmente en que maus por quen estamos gobernados, non? En segundo lugar, abundo no que decía Xoán e no que apuntaba Cristina, non? Compostela Aberta parece que tiña a exclusiva da honestidade e da decencia, o que non ten a exclusiva da coherencia, porque non son coherentes, non exixen os seus o mismo que exixían aqueles 7 concelleiros do PP que foron imputados no seu día por un asunto de menor importancia, que en definitiva era axudar a un colega, a un compañeiro, aínda que fora irregular, que ao final resultou que non era irregular, pero en estricta línea de coherencia tiñan que aplicar as mesmas medidas que pediron para os outros. O que pasa é que estamos vendo que en esta nova política, en parte da nova política, ou moitos persoeiros da nova política, aplícase a lei do embudo, a parte ancha para min e a parte estreita para ti. Ou aplícase aquilo que decía Campoamor, non? Todo é do color do cristal con que se mira. Eles miran as cousas súas con un cristal e miran as cousas dos outros con outro cristal. Indudablemente, isto a xente ten que percibilo, temos que percibilo todos, porque non é forma de erradicar os vicios da bella política nos que están caendo eles mesmos agora.
E continuo xa contigo, porque seguimos adiante con este asunto e vos vou a preguntar, en caso de que sea procesado e que acuda a xuizo, el debería dimitir, porque non o deixou claro onte. Hombre, eu, en estricta línea coherencia co que acababas de decir, co que acabo de decir, sí, realmente pero... ten que irse, porque unha persoa que este imputada que vai a xuízo oral, independientemente de que... Porque a muller do César, dicía Plutarco, fai moitos anos, fai 2000 anos, non recordo agora exactamente a data, pero foi na época de Cristo máis ou menos. A muller do César non só ten que selo, ten que parecelo. En política as formas importan e a coherencia importa. Salvo que sexa unha persona que se queira agarrar ao posto, toca a moqueta e non hai forma de botalo de aí. Pero en esta vida, incluída a política, e Xoan sabe o mellor que ninguén, porque además dou exemplo deso, hai que ir lixeiros de equipaxe. E mentes que prestas un servicio, estás e sirves ao povo. E cando acabou a túa etapa ou cando cometiches un erro, oye, pois tens que irte, porque nunha empresa privada, este señor, si realmente resulta imputado e vai a xuízo oral, non tiña cabida nin 24 horas. Vamos, inmediatamente sería cesado das súas responsabilidades. Entón, eu non quero nun cargo público ou que non quero nunha empresa privada dun directivo que teña que ser cesado por non cumprir as normas de decencia e de comportamento público. Xa, por exemplo. Sí, Que hai dous elementos, un apunto non moi ben Pepe, non? Como eu, como cidadá de Compostela, podo xulgar esta situación, que é completamente obxectiva, evidentemente, a miña percepción das cousas, e outra como xulgalos a eles, en este caso a Jorge Duarte, desde a perspectiva que defenden colectivamente como proposta política. E eu creo que no meu caso non supera ninguna das dúas. E sinto dicirlo con esta honestidade porque estou convencido de que o trasfondo deste facer malas avendas que é a prevaricación, se sai así sentenciado, non hai unha mala intención. Estou convencido de que non hai. Hai un descoñecemento profundo da mecánica de funcionamento da administración, pero o descoñecemento da lei non te exime do seu cumprimento. Dito isto, eu creo que tiña que estar, se non dimitido, cesado. Porque no momento en que el non toma decisión individual de corresponderse co bagaxe ou co criterio que determina a Compostela Aberta ou que se entende que é a nova política, pois entón quen asume a responsabilidade da súa continuidade é quen ten a potestade de nomealo e de cesalo. Esta é a cuestión. A política é así. E aparte que non son moi amigo de utilizar expresións como nova política ou mala ou bella política. Hai na boa ou mala. Punto. E neste sentido, quizás poda sorprender que hoxe xa particularmente severo, porque alguén podría entender que hai unha certa proximidade na forma de sentir e de pensar, pero a realidade é que si ti estás, mesmo chegas a asumir responsabilidades de goberno como consecuencia de que hai que borrar o pasado que tivo etapas moi preocupantes nese sentido, pois en boa lógica non perdas o crédito que forxaches durante casi 2 anos. Estes erros poden acontecer, estes problemas poden darse, o que tes que resolvelos dunha maneira diferente a como fan os demais. E ti dixeches que ibas facer dunha forma diferente e non o estás facendo. E por que creedes, entón, que non o cesa, digamos, Compostela Aberta? É un puntal, bueno, Duarte é un dos puntais do goberno actual, non? Ainda así e todo, bueno, cesou de algunhas competencias, por exemplo, nas desta materia, non? Xosé Ramón. Sí, no, en materia urbanística, en materia de urbanismo sí que é certo que xa non ten as competencias, non foron transitoriamente ou proximamente retiradas. A ver, eu creo que non se cesa seguramente porque se está, eu creo que hai un precedente en Madrid, coa propia portavoz, digamos, tamén do goberno municipal, no sentido de que se está intentando introducir unha distinción ou modular, ¿no? Digamos, aquilo que é corrupción ou menos corrupción, ¿no? E, por lo tanto, parece que unha cuestión desta naturaleza estrictamente administrativa non é corrupción, ¿no? Tal e como aquilo que entendemos, a malversación de caudal público, etc., independentemente de que Cristina previamente fixo unha puntualización correctísima e perfecta, no sentido que efectivamente hai é lesivo, digamos, para os intereses da propia facenda pública municipal, por tanto, sí que hai, evidentemente, isto, pues, un persuicio para a propia administración local. Eu creo que eles están un pouco neste tema, e despois, sobre todo, eu creo que de alguna forma se está intentando políticamente construir un discurso exculpatorio
neste caso o concelleiro, me explico, ¿no? Es decir, cuando tú tomas una decisión, independentemente de que pueda presumirse despois en un tribunal que é injusta, pero que efectivamente redunda nun beneficio hipotético, pues, de familias traballadoras, porque claro, si tú cerras un local, a xente se vai para a calle, bueno, pues, ao final o que estás de alguna forma condenando unha especie como de mártir, ¿no? Claro, o problema, imaginávos aí a paradoxa, é que, efectivamente, que queda aos pés dos cabalos son aqueles técnicos ou técnicas municipais que en cumprimento da lei pois decretan ou informan, porque eles non decretan, o decreto firma o concelleiro, que esa actividade seña paralizada, garantizando, digamos, o ben común. Por lo tanto, eso para mí sí que é unha situación de extraordinaria complexidade e moi perversa, moi interesada. Eu creo que ten que dimitir, se efectivamente se abre suizo oral, todas as organizacións políticas sin distinción, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, como todas as que coñecemos do arco parlamentario galego, ou polo menos na propia pleno municipal, creo que no seu código ético teñan reflexada esa posibilidade. Por lo tanto, eu creo que non cabe discusión sobre ese particular. Si efectivamente en suizo ou en segunda instancia, etc., pues Jorge Duarte, exonerado, como foron os concelleiros e concelleiras do Partido Popular, pues terá, como non pode ser de outra forma, todo o dereito de voltar a intentalo políticamente, donde queira e con quen sexa. Recientemente a alcaldesa de Viveiro, que acaba de ser exonerada e volve a recuperar, digamos, ¿no?, a súa militancia no Partido Socialista e a súa responsabilidade no Partido Socialista. Por tanto, non debe ser un drama. O que hai que ser, e aí coincido con Pepe, é coherente. E xa está. Sí, claro, que non se pode... Creo que quería... Sí, unha cuestión simplemente. Eu comparto o que acabas de expoñer, Xosé Ramón, pero hai un pequeno elemento que fai diferente isto, e quizás de aí intente sosegadamente expresar certa contundencia a este respecto. Efectivamente, a maior parte dos partidos políticos do Reino de España din que aquela persoa que entra na fase oral dun xuízo queda fora do xogo político. Pero lembra tamén que dos últimos anos, no discurso da regeneración democrática, un elemento central era a responsabilidade política diferenciada da responsabilidade judicial. E que mesmo algúns chegaron a incorporar ao seu discurso ético que calquera imputado quedaría fora do xogo político. É ou non é? E agora mesmo unha persoa que é investigada non eran os imputados antes da modificación legal correspondente. Está imputado este señor. Está imputado este señor. Ben, eu non digo, ademais, que outra cousa é que non este de acordo cos procedementos que se levan logo legalmente e que unha persoa que é imputada vai a un xuízo, sai exonerada, non pode voltar outra vez ao posto que tiña a representación se dimite. Eu comprendo todo eso, pero é un problema distinto, é un cambio normativo que habería que efectuar. Pero, se ti me dis aqueles son malos porque son imputados e non dimiten, nós imos facelo distinto, cando che toque a ti, tes que ser exemplarizante. A eso é o que vou. Independentemente, digo porque é o seu reflexo do que é o código ético. E a política, eu creo que un 50% do que faz en política é credibilidade. O Partido Popular en Santiago perdera a credibilidade e perdeu o goberno basicamente por eso. E Compostela Aberta soubo despertar a ilusión e a esperanza na forma de facer política municipal de outra maneira por credibilidade. Pois, se perde eso, quen perde no seu conxunto a cidade de Santiago. A ver, Cristina, que na mesma liña, sí. Realmente, porque eu entendo que o momento procesal máis acaído é cando se abre xuízo oral, pero é certo que ti se fixas unhas regras de xogo antes do partido, durante o partido non podes mudar as túas regras de xogo, porque senón perdes completamente a túa credibilidade. E quedo máis preocupada tras escoitar a José Ramón, porque sí que se está tratando de elaborar unha nova narrativa, un marco no que un concelleiro poda decidir cando se pode incumprir a lei en beneficio do interés xeral e non este obrigado por a propia lei, é perigosísimo. Entendo que isto é totalmente inviable, que hai que pecharse, que se está a abrir esa vía inmediatamente. Eu creo profundamente na presunción de inocencia, pero tamén creo no principio de exemplaridade, que ten que ir correlativo ca presunción de inocencia. A min, a sospeita máis grande que me produce este caso como outros é que hai un conflito entre un político, neste caso bisoño, unha bisoñez importante, e os técnicos. Eu, a hora de elixir e a hora de decántome sempre polos técnicos, que levan moitos anos no exercicio da súa profesión, saben o que fan e saben acaterse e coñecen as leyes. Entonces, bueno, neste conflito decántome polos técnicos. E non sei por que o señor Duarte estableceu
ese tipo de discrepancia cos informes dos técnicos que lle estaban reportando de acordo co que estaba a ocurrir presuntamente, supostamente, nos locais que eran investigados. Non só eso, é que eu non recordo, correxídeme, porque non coñezo tanto a vida de moitos anos da vida municipal de Santiago, pero non recordo nunca que unha xunta de personal ou traballadores do Concello pediran a dimisión de ningún concelleiro. Eu non o recordo. Non o recordo. Nin tampouco que, de parte, catro traballadores do Concello van pola parte da acusación, se non recordo mal, non? Foron testemunhar. Hoxe, estes días, ou van a facer en breve a este respecto. Eu digo que, efectivamente, como ti ben apuntaches, é algo brumoso. Pero eu quero insistir, e me gustaría que quedara claro, que unha cousa é a responsabilidade política e outra a ética, política e ética, e outra está a judicial, que aí non somos nós quen para meternos, terá que resolver quen resolva, e estou de acordo con Jorge Duarte en que espero en que se resolva o máis rápido posible. Pero o que non concibo, pois é eso, dar leccións e despois non aplicar o libro. Ben, pois continuamos falando de Santiago, agora dos orzamentos municipais, que está a punto a piques xa de rematar o mes de febreiro, cando vayan ao pleno de aprobación inicial, que será este sábado, e, bueno, hai acordo co BNG, e hoxe mesmo, pois, o voceiro socialista, Paco Reyes, anunciou a súa abstención e tamén a súa satisfacción, porque parece ser que tamén lle aceptaron varias das súas propostas. Quería que me comentaseis non os dos orzamentos, porque non vai dar tempo a debullalos, e eso, quizás, unha vez que os presenten, pois, en próximos faladoiros, pero hoxe un pouco cal é a actitude do comportamento dos distintos partidos. O Partido Popular, pois, tampouco foi moi convidado a negocialos, é lóxico, está na oposición, pero os demais, pois, tuveron certas dúbidas, non? O BNG parece que conseguiu 31 das súas propostas aceptadas e hoxe o PSOE pois, decía unha vintena delas. José Ramón. Eu creo que son os presupostos do bloque. Os presupostos de 2016 do Concello de Santiago son os presupostos do BNG. Incluso estou casi convencido de que o señor alcalde hasta non tería problema de que os defendese Rubén Cela, ¿no? Que creo que ademais podría hasta facer moi ben, ¿no? O bloque saca petróleo neste debate de presuposto, o debate máis importante seguramente na xenda política do Concello en todo o ano. A verdad que parece casi imposible, ¿no? Que nin co 10%, ¿no? dos membros da Corporación Municipal teña tanta capacidade para incidir en cuál vai a ser, digamos, a proposta en materia orzamentaria, por tanto, a proposta política deste ano do Goberno Municipal de Compostela Aberta, ¿no? O respecto ademais é curioso, porque o bloque hasta marca os tempos para presentar onte públicamente, creo que nun centro sociocultural, non sei se foi en Fontiñas, como fora todo, bueno, o proceso de negociación de presuposto, pero cuáles son, ademais, moi concretamente, a esas melloras presupuestarias que son e que forman parte das súas dos seus inputs, etcétera, etcétera, non? Bueno, hoxe o anuncio que fai o voceiro do Partido Socialista é tan particular e tan peculiar, ¿no? E ademais ilvana perfectamente con isto que digo, que son os presupostos do bloque, que aquelo que extracta, por lo menos aparece na página web municipal do Partido Socialista de Galicia, ¿no? Do Grupo Municipal, aquelo que extracta como un grandísimo logro do Grupo Municipal do Partido Socialista no proceso de negociación de Compostela Aberta son a actuación en Tría Castela, son a humanización do Campus Sur, concretamente o tema do EDUS, etc., e unhas medidas para incrementar, bueno, seguridade viaria, tema de sinaléctrica no rural, etc. Cando menos estas tres, que xa digo, formaban parte un pouco de aquelas que e xunto con outras, non? Certo que o incremento do IBI, o orzamento do IBI vaise a dedicar a obras rurais, etc., non? Pero esas tres presentou unas o día anterior Rubén Cela. O sea, forman parte de aquelas propostas que xa foran aceptadas ao bloque, non? Eu creo que desafortunadamente para o Partido Socialista, para o Grupo Municipal do Partido Socialista, que é diferente do Partido Socialista, perdeu o ano pasado unha oportunidade histórica, efectivamente, de incidir políticamente no Concello de Santiago, cando se aprobaron tamén, non se aprobaron, non? Houve unha abstención de forma completamente gratuita a proposta orzamentaria de Compostela Aberta no 2016, seguramente viña inducida pola situación política no Estado,
o ano pasado, ademais, incluso coincide no tempo, no? 15 de marzo, creo, se aproban os presupostos e o día 16 se anunciaba que se volvían a retomar as negociacións entre Podemos e o Partido Socialista para intentar a investidura de Pedro Sánchez, no? Si vos me preguntades, hai unha especie como relación causa-efecto entre aquilo de ser posibilistas en Santiago, en Galicia e en Madrid, eu creo que sí. Bueno, o partido, xa digo, o Grupo Municipal do Partido Socialista creo que perde unha oportunidade histórica o ano pasado para incidir, con uns presupostos que ademais foron alcumados como non participativos e que non eran os mellores para Santiago, houve unha abstención. Este ano hai, digamos, unha posición, además que completamente irrelevante, pero numéricamente non se necesitaba, desafortunadamente, e por erros propios, o concurso do partido. E isto o que eu creo que vai a dibuixar un escenario futuro para a segunda parte do mandato de Compostela Aberta que certificará, pues, digamos, un eixo, ¿no? Composto por Compostela Aberta o Bloque, por outro lado o PP, e coa desaparición prácticamente absoluta do PSOE. En ese entente cordial co BNG que citas, eu imagínome, sospeito que ten moito que ver, ou algo que ver, polo menos, o que ocorreu en Pontevedra, non? Co apoio das mareas, ou dun sector das mareas, os orzamentos que presentou o alcalde de Pontevedra. Que foron máis inteligentes, creo. Eso, foron moito máis inteligentes e solucionaron, solventarnos rapidísimamente, non? Moito máis inteligentes. Porque eu tamén quería traer agora á mesa os tempos da política. Os tempos da política que nada teñen que ver cos tempos da empresa, ou cos tempos de razonables no mercado laboral. Eu, nas empresas medianamente solventes ou completamente solventes, os presupostos do ano seguinte empezanse a negociar e a tratar no mes de xullo. Un avance, en setembro continúan, en outubro, e en novembro quedan todos determinados e fixados. E o 1 de xaneiro empezas a funcionar con esos presupostos, con esos orzamentos. Igual cos obxectivos. Eu coñezo organismos públicos, varios organismos públicos, que firman os obxectivos que ten que acadar o persoal pois no mes de maio, no mes de xuño, no mes de xullo e incluso no mes de agosto. Bueno, pues digamos que obxectivos vai a firmar o ano 2017 o día 20 de agosto ou o día 15 de agosto, non? Entón, non entendo esta forma de funcionar da política. Dá a impresión de que lles dá igual 8 que 80, dá igual que estén os orzamentos, que non os ten, que siguen funcionando por entregas, por acontecimientos, por anécdotas, eso, polo que veña, polo que apareza, non? Non sei, creo que debía ser motivo de reflexión para eles. Se realmente os orzamentos son un punto conflictivo entre o goberno e a oposición, empecen ustedes a negocialos no mes de xuño, xullo, empecen a tratar ese asunto. Cada un que vai accedendo, e o día 1 de xaneiro funcionase con esos números, con esas cantidades a gastar, a investir para o benestar dos ciudadanos. É algo que debe mellorar, sobre todo a administración local en xeral. Claro. E vai máis aló incluso da elaboración dos orzamentos anuais, senón que case nunca hai plans estratégicos ou plans de actuacións para 2 anos, cando menos nos distintos departamentos, e isto melloraría moito a programación, claro está, das distintas actuacións que serían máis eficaces e tamén facilitaría a propia confección dos orzamentos ano tras ano, pero bueno, isto hai que melloralo, dende logo. Tampouco me gusta sempre comparar o sector público co privado, porque o sector público é moito máis complexo e ás veces incluso con moita vontade, con moita profesionalidade, as cousas non saen coa mesma axilidade, pero sí que hai cousas que facer, sobre todo na administración local. A gran diferencia entre o sector público e o sector privado é que no privado exixenche resultados. E no público, pois non. Pero tamén hai un obxectivo claro, que ese beneficio, etc. E no público hai moitos obxectivos. E casalos todos, pois, require maior dedicación cando menos. Pero eso non quita que efectivamente haxa que mellorar moito no que ten que ver coa programación e coa planificación tamén do gasto. E quería apuntar 2 ideas. A primeira, a mí me parece unha boa nova para Santiago, para Compostela, a posibilidade de ter orzamentos. Sería moito peor non ter orzamentos ou que o alcalde tivese que recurrir
recurrir a unha cuestión de confianza que pues, como unha ameaza para poder ter este documento que é fundamental para a vida do Concello. E tamén outro apuntamento respecto á estrategia do BNG que me parece a caída incluso dentro do punto de vista electoral no futuro, porque eles fan un traballo, se non tivesen un traballo anterior entendo que malamente podes aportar cousas concretas a un documento orzamentario e tamén teñen a habilidade como para ir explicando cales son as súas contribucións, en que medida isto vai beneficiar os distintos barrios, parroquias e demais. Decía José Ramón que son os presupostos do BNG, pero curiosamente ou non sei, o BNG non quere xestionar esos presupostos, non? E porque o propio Martiño lle ofrecía entrar no goberno, pero o BNG prefiere seguir na oposición, que dice que desde aí controla mellor, non? Vou facer unha reflexión rematando exactamente neste aspecto que ti estás comunicando agora. Creo que é importante tamén que signifiquemos o que son os orzamentos. Antes, José Ramón apuntaba que é a norma máis importante que pode aprobar un concello se non hai un pexón por medio, se non un plan xeral de ordenación municipal, é o plan estratégico de actuación ao longo dun ano, onde ti comunicas en que vas gastar os cartos e como vas ingresar. É a folla de ruta para todo un ano, non? E en ese sentido, pois claro, eu vexo positivo que Santiago, a diferencia de outras cidades, pois vai a dispoñer, como ben se apuntaba anteriormente, pois Cristina, pois que vai haber un orzamento, e ademais que é froito do diálogo, que é un ben últimamente un tanto escaso en política. E ademais que van ser uns orzamentos que son os primeiros que superan os 100 millóns de euros, 102 millóns de euros, supera casi en 3 millóns de euros o orzamento do ano pasado. No lado máis negativo teño que dicir que isto, como pasa en moitos outros concellos, está fora de prazo. É que hai un prazo legal para presentar os orzamentos e están no ano anterior. É un prazo legal. O que pasa que xa non o cumpre prácticamente ningún goberno municipal, non? Mencionabas anteriormente o da abstención do PSOE e eu creo que non lle queda máis remedio. Sinceramente, non é polo valor cuantitativo da presencia do PSOE, pero é que se hai un acordo entre a Compostela Aberta e o BNG, se descoñece a posición de voto que vai ter o PP, o PSOE non pode correr o risco de quedar retratado co PP, porque é cara onde empurran os discursos políticos a día de hoxe, non? E entón, eu creo que o papel do BNG foi moi hábil, efectivamente, estes orzamentos poden ser entendidos e o BNG vai se preocupar de vendelos así como os seus propios orzamentos, pero claro, isto implica outro elemento adicional, é que se explicábamos ao principio que os orzamentos son a folla de ruta para todo un ano, ti estás dicindo que compartes esa folla de ruta, pero non te faz responsable. E para min, o caso do que falamos anteriormente ten moito que ver. Porque que marcou os tempos en todo este procedimento negociador foi efectivamente o BNG, cando había en riba da mesa unha oferta para participar no goberno. Claro que é moi difícil de comprender nun partido que ten un código ético elevado tamén como o Bloque Nacionalista Galego, participar nun goberno onde hai unha persoa que está en curso. Lembremos o que aconteceu coa Diputación de Lugo, onde non se aceptou un candidato a presidente e participar nun goberno de coalición porque tamén estaba imputado. Entón, cal é a solución que te queda? Bueno, os orzamentos quedas a meu dispor, efectivamente executa o que eu indico, pero vai ser moi complicado que poda incorporarse á acción do goberno, cando, en boa lógica, se as condicións foran outras, a lógica indicaría que hai que corresponsabilizarse tamén da execución do que ti metes dentro dese acordo, non? Sí, pero creo que hai... Moi rápido, porque senón non só falamos de Santiago, e quería falar de algo máis, non? Sempre destacaron por altas doses de pragmatismo, e o BNG siguen sin sair as contas, desde o punto de vista numérico. Imagínate, formar parte agora mesmo do goberno de Compostela Aberta, na situación na que está o pleno municipal, sí que garantizaría a maioría como tocaría de Martiño, pero o BNG sabe ou cree, e seguramente máis sabe o diaño por ollo que por diaño, que a situación do Partido Socialista en Santiago de non renovar o concello que lle corresponde, pois se solucionará en principio no último trimestre do ano. É dicir, se o BNG tuvese esta oferta encima da mesa despois dos procesos congresores do Partido Socialista, tanto a nivel federal como a nivel nacional, e o problema local non se resolvese, o BNG entraría. Que pasa? Que o BNG non vai a formar parte dun goberno no que efectivamente poden estar en minoría, así de claro,
É dicir, ademais con un hipotético, digamos, mandato no Partido Socialista a nivel federal que pode ser especialmente, digamos, si non beligerante, pero bueno, sí que intentará marcar diferencias co tema das mareas, precisamente para o tema de maio, no, de 2019. Por tanto, a BNG é unha cuestión aí, sí que é unha cuestión de cálculo e análisis político puro. E dun cálculo que vai máis alá deste mandato municipal. Ah, claro. Eu creo que está mirando máis ben a despois. Sí, seguro, seguro. Temos que cambiar, porque xa levamos máis de medio programa e ainda estamos comezando. En Santiago tamén estes días falouse da intermodal, e neste caso, ao contrario que nos orzamentos, pois Compostela Aberta e Partido Popular pois parece que están de acordo, non, no proxecto de intermodal. Ou é máis ben unha cuestión de institucións, vos pregunto eu, se é máis acordo institucional que non de partidos. Pepe, por exemplo, a ver. Eu creo que é acordo institucional. O alcalde ven de Madrid, o alcalde consensuou ou aceptou en Madrid a proposta que lle fixeron. E, bueno, a min, pese a que hai algunhas críticas dicindo que a próxima estación intermodal, bueno, vai a ser unha das máis cativas de Galicia, eu creo que é unha, digamos, unha postura razonable, non? A min pareceme unha postura razonable porque non me gusta a competición localista entre estacións intermodais, aeroportos, universidades, todo aquilo que sea, non, eu quero ter tanto como o veciño. Recordamos o síndrome do tractor dos anos 60, non? Cando nunha aldea de 20 veciños había o mellor 4 ou 5 tractores, porque cada un compraba o tractor máis grande que o veciño, estaba parado todo o ano. Aquí en Santiago temos un caso sangrante, que é a terminal de Lavacolla, que está aí aos paxaros, está completamente desperdiciada. Eu creo que no seu día, se houbera un pouco de raciocinio, racionalidade e de sentido común, non se houbera acometido a nova terminal, tendo en conta que é unha obra maravillosa, maxestuosa, importante, pero ao mellor arreglando a que había, ampliando a que había, houberase conseguido o mesmo resultado que temos agora ca nova, que está, dá pena moitas veces ir ao aeroporto de Santiago, porque non hai ninguén, salvo nas horas de que hai vos. O mesmo pasa na Coruña, e o mesmo supoño que pasa en Vigo, que coñezo menos. Entón, eu creo que hai que establecer un pouco de raciocinio nas inversións públicas. E hai que buscar unha estación en Santiago, que imagino que sería a que buscou o alcalde, e a que consensuou co PP ou a que acepta o PP, que sea suficiente para dar servicio a todo o volumen de viaxeiros, non só agora, sino a un prazo razonable que se van a mover aquí en Santiago. Eu creo que isto é unha actuación razonable por parte de Compostela Aberta e por parte do Partido Popular. Non sei se por esta banda coincidides. Eu concordo, creo que é un síntoma de madurez polas dúas partes, o contrario é totalmente infantil. Eu quero o xoguete máis grande, en este caso o xoguete máis grande pois implica un maior custo de mantemento. Entón, habrá que deixar de facer outras cousas para ter unha intermodal máis grande. Entón, o que precisa Santiago é a intermodal que cubra as súas necesidades, e nada máis. Entón, o chegar a ese acordo é algo moi positivo. Si, hoxe, además, bueno, comentábase de que ao mellor se comparan custes e a veces o custe non depende do diseño ou do proxecto da obra, senón pois hai cousas que o encarecen, por exemplo, o movimento de terras, a situación, os terreos e tal. Entón, bueno, que ao mellor habría que analizar todas estas cuestións, non? Claro que hai Eu, efectivamente, entendo que a diferencia presupostaria entre Ourense e Vigo, que superan os 100 millóns de euros e os 57 de intermodal de Santiago, pois non se ten que calibrar en función do volume, senón da prestación que podan derivarse. A miña preocupación ven de outro lado, porque creo que así como efectivamente nos orzamentos acabamos de decir que Compostela Aberta tivo unha capacidade de diálogo, eu creo que no caso da súa reunión coa Administración Central do Estado, non sei ata que punto houve diálogo ou simplemente aceptación ante a necesidade de que este tema se despexe, e explícome. Eu termino tendo a sensación de que ou ben non concibo ben ou non entendo ben o que é un intermodal, ou o que se vai facer en Santiago non é un intermodal. O que se van facer é unha nova estación de buses que moita falta fai en Santiago a carón dunha estación de tren. Dunha estación de tren que, ademais, terá que se está remodelando actualmente
para que entre o AVE e que, como se di desde as administracións públicas do Estado, se se alcanza os 3 millóns pico de pasaxeiros, pois entón terá que experimentar unha nova remodelación. Eu teño a impresión de que non é unha intermodal. Xa non vou entrar ni siquiera no feito de que se este é o lugar axitado para facelo, que hai un común acordo, non vou entrar aí en eso, pero teño miñas serias dúbidas. E máis, aínda queda todo o procedimento expropiatorio, aínda está sin resolver como vai ser a saída desa intermodal, se vai ser cunha rotonda, se vai ser, ou a conexión viaria, se vai ser cunha rotonda ou se vai ser cunha variante. E aí, a Administración Central do Estado di que o Concello non está aínda a expoñer como quere facer resolver ese problema, e o Concello tira ya a pelota á Administración Central dicindo que non é competencia súa, non? Este tipo de cousas son problemáticas porque, entón, cando empezamos a executar obras xa con retrasos. A intermodal, debe ser falado moitísimo tempo dela. Ao final non imos ter estrictamente unha intermodal, que seguramente vai quedar estupendo o que aí se faga. Seguirá sendo unha estación de tren ao lado dunha estación, unha magnífica estación de tren ao lado dunha magnífica estación de autobuses, pero non será un intermodal, comunicado cunha pasarela e tal. Pero a cuestión é que xa vai con procedementos retrasados porque hai cousas que teñen que estar previstas que non están. Rapidinho. O convenio intermodal firmase no ano 2009. Estaba Agustín Hernández, era conselleiro de Obras Públicas, era Pepe Blanco, ministro de Obras Públicas, e Bugallo, alcalde. En 2015 se esperaba, en unhas declaracións do ministro, que decía que a obra estaría tal. É certo, eu coincido con Xoán, non é... Perdonar o inciso, co AVI va estar no 2008. Non é realmente a idea intermodal que había, o que existía, o que se nos expusiera a cidade, pouco ten que ver coa idea que parece que vai a ser ao final unha realidade. Había un proxecto incluso de ideas, un proxecto ganador de Juan Ábalos que era fantástico e todo o entorno de Brañas de Sar, etc. Bueno, creo que sí que ao final coincido co que comentaba Luís e creo que hai un acordo institucional e porque o alcalde de Santiago temos a impresión de que nos últimos tempos está de alguna forma asumindo un rol máis institucional, menos combativo, menos beligerante, que en definitiva ten moi pouco recorrido. Por lo tanto, para unha cuestión desta naturaleza, independentemente que vou asumir que efectivamente o proxecto de intermodal que se nos plantexa en sentido estricto non é unha intermodal, isto é así, pero é certo que, ao final, bueno, un ten a sensación de que máis vale isto que nada, e entrar nunha situación de espiral, e seguramente tamén, como decía Pepe, con un exemplo que temos moi cercano de infrautilización de unha superestructura ou infraestructura como o aeroporto, bueno, pois seguramente nos fai a todos máis prudentes, non? Para o alcalde do goberno municipal, para nós como contribuintes, se hai unha estación de tren que está ben, que se pode ampliar e que se pode adaptar, para que imos a prescindir de iso, se se pode completar coa estación de autobuses. A estación de tren é un lugar de paso, un lugar de chegada e de saída, e de despedidas, máis ou menos emocionantes, non? Pero non é máis que eso, salvo que anexo teña un centro comercial, entonces esa é outra historia, pero é outra entrada, non? Entón, a estación que ten que dar servicio a viaxeiros que chegan, viaxeiros que saen. Punto. E a min, toda a parafernalia que sea firmada polo mellor arquitecto do mundo, que, de verdade, pareceme tan unha chorrada, unha cousa tan intrascendente que, bueno, pero alguén lle di algo que a Ciudad da Cultura fora firmada por este señor que xa casi non nos acordamos nin como se chama. De verdade, é unha auténtica tontería. O importante é que a Cidade da Cultura fora unha infraestructura cultural importante para a cidade que, bueno, teña as miñas dúbidas. A ver, sei que os temas de Santiago son os que máis nos interesan e interesan a xente que nos está vendo, pero tamén esta semana houve outros que seguramente tiveron moito eco, non seguramente tiveron moito eco e tamén nos repercuten moi directamente. Foron os congresos do PP e de Podemos e eu quería preguntarlles un pouco polas repercusións en Galicia, porque non temos tempo tampouco a máis. Que creedes que serviu, por exemplo, para o PP galego o PP nacional? Como quedou o PP galego? Cristina? Bueno, creo que a situación é de continuidade, en principio, tanto no PP como en Podemos, no que pode... ademais no que pode afectar a Galicia, porque non hai moitas mudas no que ten que ver cos equilibrios de poder. Agora falando do Partido Popular, o Partido Popular de Galicia, pois xa estaba representado na figura do presidente, non? No eido estatal, e hai pois algunha variación, pero tampouco supón
pois máis ou menos influencia. Sí, pero en Podemos hai máis movida, non? No PP xa sabemos que neste momento non, pero en Podemos en Galicia sí, un pouco se transmitiron tamén os enfrentamentos que houve en Madrid e aínda continúan estes días, aínda sigue habendo declaracións bastante en tono elevado, polo menos en tono elevado, non sei. En Podemos ao final o Pablo Iglesias, que xa era o líder, pois sigue sendo o líder, xa é fortalecido, e o que non sabemos a día de hoxe é como vai a xestionar ese plus de poder que ten na actualidade. Entón, veremos primeiro como compón o seu comité de coordinación, tamén no que ten que ver coa representación territorial, e non só pois das tres opcións que se presentaron a Vista Alegre 2, e a partir de aí, pois, eu creo que está todo no aire, que ademais Podemos todavía ten que pensar ben, millor, como se vai relacionar as súas alianzas, tanto en Cataluña como en Valencia, como en Galicia, etc., que é algo por definir, como tantas outras cuestións da súa proposta programática. E as relacións con En Marea, como poden variar en algo? Que credes vos? Me salía Antón Bao, ¿no? Que estaba pensando. Y mandaba ahí un saludo a Carmen Santos, que era de todo menos cordial, ¿no? Yo creo que Podemos, en Galicia, seguramente incluso creo que va a ser bastante máis virulento, ¿no? O conflicto, ¿no? Que se poda xerar aquí a nivel galego que do que se xerou a nivel Estado, ¿no? E seguramente tamén é máis virulento porque en Galicia aínda está casi todo políticamente para eles por conseguir, en que eles pensen que non. Unas dinámicas seguramente no Estado e de Podemos que fai que, bueno, ás veces se poña o freno de man por aquilo de non se pode, digamos, manosear tanto o subete porque pode ter un risco moi serio de romperse. En Galicia, digamos que eles aínda están non asentados de todo en estruturas de poder. Eu creo que sí que está vendo con moitísima preocupación o problema de Podemos, porque eu creo que é un problema casi doméstico deles, non sei o que queren ver, no contexto da Marea, tanto Xente da Nova, etc. Creo que non creo que lle parezan, digamos, os socios máis fiables, eso seguro. E é certo que eu non son moi optimista, honestamente, de que a Marea, incluso o grupo parlamentario da Marea, poida chegar, ¿no?, ao final do mandato coa composición efectiva que teñen neste momento, ¿no? Non parece posible, ¿no? Pódese repetir o caso Ague, Xan? Pois non o sei, pero a pregunta que formulabas introducindo este tema é bastante interesante. Efectivamente, o Partido Popular de Galicia, como apuntou Cristina, quedou como estaba, incorporouse Miguel Tellado, pero si hai unha frase de todo este fin de semana, non recordo que analista decía que Rajoy ganou 2 congresos. Non recordo que non decía. E eu, se a intención que tivo... Varios. Vale. Rubén Amón, creo que era. Pode ser, non o recordo agora mesmo, pero quedoume moi grabada esta idea porque quen forzou a coincidencia da data desos 2 procesos pois foi Podemos, ben para equipararse como dicotomía, diferenciarse. como dicotomía, sí, ou ben efectivamente para demostrar que o seu partido actúa dunha maneira distinta. Pero claro, o lío co que chegaron, pois efectivamente contribuiu a diferencialo, pero non moi a ben deles. Ingado, ademais, algo no que introduciu tamén Cristina, que é que a Vista Alegre 2, ou a Asamblea de Podemos, non rematou. Non rematou e hai dous aspectos que están pendentes todavía, que é a resolución da súa xestión interna territorialmente e a súa relación cos confluencias. No primeiro caso, compre lembrar que había unha iniciativa da secretaria xeral de Andalucía, Teresa Rodríguez, na que piden un NIF e un rexistro como organismo autónomo e independente Podemos Andalucía, non? Que sabemos que Pablo Iglesias non o comparte como tal e que probablemente Rejón estaría máis disposto a aceptalo, non? Logo tamén está o proceso de configuración da alternativa de Podemos en Cataluña, con En Comú, con Ada Colau, que todavía está sin resolver, está sin iniciar, e con unha oposición directa por parte do secretario xeral de Cataluña a participar ou disolver Podemos ou diluir Podemos en esa proposta. E en Galicia o que ocorre é que ese proceso está máis avanzado coas incongruencias derivadas de algo que ao mellor se foi facendo nun momento en que Podemos non podía estar tan atento como quixera.
estes días na prensa vimos que efectivamente pois hai unha colisión moi importante entre o segmento nacionalista de Marea e Podemos. Pepe, 30 segundos dúas cousas e rematamos. Unha, con respecto ao Partido Popular está todo dito, apuntou no Cristina, utilizando un símil taurino, orejas e vuelta al ruedo, non? Salieron todos felices e contentos, como é natural, porque o poder que están ostentando en este momento une moito. E o Partido Popular en este momento está unido en torno ao poder, que o está levando con dignidade, por certo, dentro das dificultades. En canto a Podemos, Podemos, aparte do estironismo do seu líder, de Pablo Iglesias, que volve ás andadas, e o que quere protagonismo, e primeiras páxinas, e 5 columnas todos os días, teñen que definirse que queren ser de maiores. Aí hai un cúmulo de confluencias, de afluentes, por utilizar o símil de un río, non? Que pasa que estes afluentes son persoas que cada unha ven ca súa ideoloxía, ca súas ansias de poder, ca súas aspiracións, e chocan frontalmente, que é o que está ocorrendo en Galicia, que é unha loita tremenda polo poder. Pero non sabemos que outro discurso, que outro relato presentan para o país. Só loitan polo poder. Agora, un modelo de país eu non o coñezo en Podemos. Bueno, que teremos bastante tempo para velo, como desenvolvese todo. En Podemos este fin de semana pois teño unha reunión decisiva e seguiremos analizando todas estas cuestións, as de Santiago, que hoxe tiveron prioridade e ocuparonnos case todo o tempo. Eu agradezco aos 4 contertulios que estiveron aquí na mesa, a José Ramón, a Pepe, a Cristina e a Xoán, que estivesen connosco, e a todos vostedes por seguir un día máis.